Quen se pode resistir a unha boa torta de millo? Esta fin de semana foi embaixadora de Guitiriz nunha nova edición da Festa da Torta de Millo que, nunha xornada, repartiu máis de 400 racións deste produto. Surde un pouco, pois, bueno, no noso caso, no ano 58, cando meu pai se fixo cargo dunha panadería que había aquí, bueno, era un postre que se facía en algunhas casas, bueno, el adaptou ao seu gusto e empezou a facer, bueno, pois a torta de millo da esquina. E, bueno, hasta aquí chegamos. 60 anos despois ainda estamos aquí dando guerra, porque, bueno, a verdade é que é un produto que a xente lle gusta moito. Un doce único no mundo que pon ao Concello no mapa gastronómico e que non decepciona a ninguén. E é moi rica. Y es muy rica, que el que la prueba vuelve. Es la primera vez que vengo, pero lo veo muy rico todo. Utilizar ese producto que temos que é válido, que reúne as circunstancias para poñer en valor Guitiriz e para promocionalo. O produto estrela de Guitiriz. E además ese produto que eu non me caso de repetir, que gusta a todo o mundo, e además que está elaborado con elementos ou ingredientes moi sinxelos e moi baratos. A Deputación de Lugo estivo o carón desta cita gastronómica que tamén aposta pola tradición. Apoiamos esta iniciativa porque ademais está xerando emprego, estáse implantando novos produtores, novos transformadores de este produto, o que significa que tamén é un revulsivo económico e de emprego para o Concello, por eso a Diputación o apoiamos, para que se coñeza máis o territorio e para que no territorio se desenvolvan iniciativas tan interesantes como estas. Ademais, esta cita serviu para reivindicar Guitiriz como unha posible potencia na extracción de resina de pino. O Concello de Guitiriz está bastante interesado en polo menos dar a coñecer este tipo de aproveitamento que é rentable no rural, para ver se a xente, comunidades de montes, propietarios e demais da zona, pois dan incentivos para poder empezar a traballar nesta zona. Unha edición máis que remata, pero faino con 3 novos embaixadores de luxo. Fidel Fernán, xornalista e patrón da Fundación TIC, o mestre guitiricense Manuel Castro e a gaiteira galega Susana Seivane. A torta sempre foi exquisita e está feita ademais de un produto que merece toda a nosa atención como é o millo, non? Sempre é unha felicidade vir aquí a esta vila termal, balnearia, onde a xente é tan amable. É dos produtos que identifica Guitiriz sin dúbida desde hai moitos anos, desde alá o ano 26 que se fixo a primeira experiencia coa torta de millo, pois hasta o día de hoxe eu creo que se está promocionando cada vez máis e cada vez hai un consumo maior. Eu creo que, como se di sempre, coñecela é amala. O fin de festa estivo a cargo de Susana Seivane, que fixo as delicias dos presentes grazas ao apoio da Deputación de Lugo. Síntome moi unida a Guitiriz porque dende moi pequena trouxeron meus abuelos, os meus pais, o Festival de Pardiñas que aí sí que viñen varias veces. Antes, cando aínda non estaba a autopista, o ir ao Chao sempre parábamos en Guitiriz, o sea que teño moitos amigos, terra de grandes e moitos gaiteiros e encantadísima. Se quedaches con ganas de saborear a torta de millo, xa sabes, só tes que achegarte ao Concello de Guitiriz.